If I gave you everything, would it be enough? If I taught you how to dance, would you dance with me? You can say yes, or you can say no, or we can just... Tampoco podemos estar sempre queixándonos sin aportar solucións e tampouco podemos estar falando de cousas alegres sin plantexar os problemas que hai, ¿no? É hoxe unha banda de tres xeracións de músicos e o tempo iban chegando novas hordas musicais, ¿no? If I gave you everything, would it be enough? If I taught you how to dance, would you dance with me? You can say yes, or you can say no, or we can just go, go, go. If I let you down again, would you pick me up? And if I showed you how to fly, would you fly away? Say yes, you can say no, or we can just go, go, go. Don't let me down, keep my feet upon the ground. You've seen everything, I'm in love again. Don't let me down, keep me young and keep me burning. You've seen everything, I'm in love again. Everything to me. If I looked you in the eye, would I find the truth? And if I told you all my jokes, would you laugh again? You can say yes, or you can say no, or we can just go.
realidade alienante é a primeira parte dunha obra que está composta por dúas partes, ¿no? Entón, o que quixemos facer é separar as temáticas das letras. É dicir, nos damos conta de que tampouco podemos estar sempre queixándonos sen aportar solucións, e tampouco podemos estar falando de cousas alegres sin plantexar os problemas que hai, ¿no? Entón, decidimos facer dous discos. Un, directamente enfocado a todos os problemas que vemos, bueno, a todos, a 10 problemas que vemos, porque son 10 cancións, bueno, a facer que a xente reflexione sobre eles, ¿no? Que este disco, Realidades Alienantes, é un disco de denuncia social, é un disco que está en contra, digamos. Claro, non podemos quedarnos aí. Entón, a segunda parte desta obra será Utopías Emergentes, que, bueno, intentaremos aí, pois, aportar ideas ou portas por onde sair e por onde atopar unha alternativa, ¿no? É dicir, vamos a cambiar, a xirar totalmente 180 grados o enfoque, vamos a tentar ter un pouco de alegría, un pouco de esperanza, optimismo, aportar solucións, ¿no?, a todos estes problemas que hoxe plantexamos. Colaborou bastante xente de aí da zona de Cangas e tal, ¿no? Estaba toda a xente que nos sigue aí, pois, se volcou en acudir aquel día e simular un concerto incluso. Entón, foi algo que, bueno, nos uniu un pouco máis e cadra o Morrazo, ¿no?, que é unha zona, unha parte da nosa comarca que, a verdad, que nos sigue moito e temos moitas amistades alá, ¿no? Bueno, eu son Gabri. Eu sou David. Somos desde aquí de Ría e un saludo para V-Clips. Es bastante tarde y estoy aquí viviendo este momento que ayer fue mi porvenir. Viendo la
Hola, somos de Omens. Hola, somos de Blows. Somos Nock. Esto es un saludo para V Clips. Bueno, a idea partiu a raíz de un recopilatorio que iba a haber con varias bandas, na que se nos requeriu que participásemos, pero resultaba que nos aínda non teñamos nada grabado e tiñamos un tema que se titulaba Fogar, que falaba do país, e decidimos participar nese recopilatorio que organizaba un colectivo de Vigo, ligado ao Centro Social da Revolta, e bueno, pues, participamos con Fogar e decidimos que iba a ser boa idea pois en facelo con moitísimas colaboracións e propusemos yo a xente cedeu encantada e nos a verdad que moi agradecidos. A verdad que foi bastante doado, pero ao principio nos íbamos un pouco reticentes porque dicimos, eu sei, son xente moi reputada e tal, pero non houve problema ningún, viñeron os 20 sin, o sea, nos chamamos a 20 en plan, xa contando coas baixas, pois non houve baixas, xeñal. A máis, bueno, tamén o feito de que decirle a uns, bueno, que ven tal persoa ou ven este outro, axudou moito porque eles tamén se animaban, o sea, vían que era algo bastante importante, que non era algo así mal feito, era serio, bastante serio, e lle gustou. Mandamos unha maqueta bastante con mala calidade, pero bueno, aceptaron de bo gusto e todos increíble. Sí, ahora as expectativas do grupo, pois supoño que están bastante altas, porque, como dixen antes, non era a primeira canción que gravábamos e sin ter ningún referente previo, tamén con máis motivo de certa relevancia tamén a canción, que a xente se involucrase así, desta maneira, sin ter ningún referente previo noso, e lle dá para nos máis importancia que o fixesen. E a verdade é que ahora, pues, a expectativa do disco novo, que saldrá dentro de pouco, supoño que estará un pouco por encima do normal con respecto a outro grupo que non iniciase así, pero bueno, esperamos convencer tamén. Somos Raiva e mandamos un saludo a V-Clips. Queimado. Para ser esta, no más tu ruido, esto es proletario.
Hola, yo soy David. Yo soy Rubén y los dos somos componentes de Moon Cresta. Hola, soy Tomás de Sinestesia. Y os enviamos un saludo muy fuerte a Over Eclipse. Find food. Someone call.